Bueno, moi boas tardes. Vamos dar comezo á Comisión de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural convocada para hoxe a esta mesma hora. Primeiro punto do día, acta anterior correspondente ao ordinario do día 21 de decembro do ano non se corresponde ao 21 de decembro do ano 2018, supoño que será 21 de novembro do ano 2018. Perdón, 21 de novembro, sí. Alguna cousa que resaltar? Pois dámola aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Segundo punto do orde do día, ordenanza reguladora do Servicio Provincial de Asistencia de Entidades Locais en materia de rega e baldeo de espazos públicos locais. Señor Presidente ou señor Secretario, desculpe. Ben, esta é unha ordenanza que se elaborou dende a área de medio ambiente da Deputación Provincial para regular un servizo público de asistencia a entidades locais que consiste, como o seu propio nome indica, en realizar prestacións de rega e baldeo de espazos públicos locais, en xeral, mediante un camión cisterna. A ordenanza é bastante sinxela, corta, con unha banda se define o obxecto da ordenanza, este servizo como un servizo público da Diputación dirixido ás entidades locais. No artigo 2 se define o que serán as prestacións que comprende este servizo, baldeo des espazos mediante un vehículo cisterna manexado por un conductor, tanto con carácter ordinario como extraordinario con motivo de festexos, celebracións, provas deportivas ou eventos análogos. Non se inclúe no servizo a disposición dos hidrantes, o consumo da auga e a retirada e traslado a xestor autorizado dos residuos, que iso deberá facer cada entidade local interesada. Se establece no artigo 3 un procedimento de acceso ao servizo mediante unha solicitude tramitada telemáticamente con unha antelación mínima de 20 días hábiles á data para que se solicita a actuación, agás situacións de emerxencia ou urxencia debidamente justificadas. Isto, se resolve mediante a resolución de presidencia e, no suposto de que estiveramos desbordados pola demanda do servizo, establece un criterio de atención por orde cronolóxica. E, por último, que quizás sexa o máis un dos aspectos máis relevantes, é que se establece un prezo público que, aínda que a Lei de Facendas Locais di que os prezos públicos teñen que cubrir como mínimo o custe dos servizos polos que se reivindican, autoriza que por razóns de interese público se reduza. Neste caso, o prezo público só repercute o 50% do custe estimado pola área de medio ambiente no informe económico que figura no expediente deste servicio. Un prezo público de 165 euros máis IVE por día de servizo. Eso sería o que costaría o servizo prestado. Hai un informe xurídico meu respecto a esta cuestión e temos tamén un expediente, non se remitiu, pero creo que non se remitiu, pero está disponible en todo caso o estudo económico que fixo a área de medio ambiente. Digo por se non se remitiu, porque eu aquí non o teño. Non, eu teño aquí no correo, pero non o remitiron. Se o queren, podeselle pasar. Sí que está, dice. Sí está, non, xa me extrañaba a min. Se non miraba aquí no expediente, porque este como electrónico xa o podo mirar aquí. Porque partirían de que a mí non me interesa. A ver, genera mucho papel. E non todo es... Non todo o papel que se genera... Non, aquí está o informe xurídico, pero o outro non o teño. Non o tenéis, non? Entonces os lo mando, porque... Sí, hai un pouco e tamén creo que no informe que fai a área, pon os costes e pon todo eso. Ese que me refiro eu, porque o expediente é o 7042B. Non hai problema, faixelle chegar e xa está, non hai problema. Pois... Electrónico non le digo nada. Sí, alguna... Non lo mandaron, non le debieron dar... Alguna intervención? Non es tendencia. Pois entonces procedemos á votación do segundo punto do orde do día da ordenanza reguladora do servicio de baldeo e rega en espacios públicos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias.
Terceiro punto do orde do día, aceptación da delegación de competencia formulada polo Concello de Beariz para a tramitación do expediente expropiatorio para a execución da obra de construción do cemiterio municipal. Señor secretario. Sí, bueno, neste caso, como o propio enunciado indica, unha delegación de competencia que fai o Concello de Beariz a favor da Deputación para que lle tramitemos, para que lle expropiemos os terreos, os bens e dereitos necesarios para executar esta obra de construción do cemiterio. A Deputación encargarase de tramitar íntegramente este expediente, sendo o pago das indemnizacións aos propietarios de conta do Concello. O que se fai é aceptar esa delegación. Sí. Alguna intervención? Procedemos á votación. Sí, Armando. Hai algunha estimación de cuánta superficie é esta expropiación ou algo? Vale, seguro. Pois habrá que mirar o expediente, eso podemos facer chegar a... Non, curiosidade por si se sabía. Pois é verdad, primeiro temos que aceptar a delegación da competencia e despois temos que... Pero estará no proxecto que xa o terán, porque sí, porque por cemiterio municipal, non sei. Creo que non era toda a superficie, porque había unha cesión. Non era por si sabía, sí. Facemos, polo tanto, a votación do terceiro punto do día da aceptación desta delegación por parte do Concello de Beariz. Votos a favor? En contra? Abstencións? Moitas gracias. Cuarto punto do día, expropiación forzosa para execución da obra de condicionamento e mellora no OU 0521 Cabeanca Trasalba, número 106, pos 2018, no municipio de Ourense. Señor secretario. Ben, este é un expediente que iría non a pleno, senón a Xunta de Goberno, por delegación do pleno, e que en todo caso pasa previamente por esta comisión. No expediente desta expropiación hai unhas alegacións no trámite de información pública formuladas polos propietarios das parcelas 28, 4, 26 e 27 que se plantean por que non se expropia o tramo seguinte o que é o xeito de expropiación deste expediente e piden a máis que se permita que se manter o muro de peche das parcelas. Con respecto á primeira cuestión, os técnicos informan que a obra está incluída no plan provincial na que se fixe un reparto dos fondos dedicados a melloras na rede viaria entre todas as estradas que integran a rede e que, en cada anualidade se van arranxando un tramo e agora se expropia a parte, digamos, relativa a ese tramo. Non é posible arranxar a estrada en toda a súa longitude económicamente, polo que non está contemplado no proxecto actual o tramo seguinte, o que non impide que non se faga noutra anualidade. Con respecto ao mantemento dos muros de peche, o que se di é que os tramos de muro afectados son aboados aos propietarios, polo que deberán procederles a súa reconstrucción, con cargo de indemnización que se lles dá, polo que procede desestimar esta petición. Por tanto, as alegacións desestimaríanse, e xa teríase por declarado a utilidade pública das obras mencionadas e acordaríase definitivamente a necesidade de ocupación con carácter urxente dos terreos incluídos na relación, que son esas 4 parcelas as que xa aludiu. Perfecto. Alguna intervención? Por tanto, procedemos a votación do cuarto punto do orde do día. Expropiación forzosa para execución da obra da carretera 0521 Cabeanca Trasalba. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Quinto punto do orde do día, mocións de urxencia. Temos unha. Temos unha, efectivamente, hai unha moción do Grupo Socialista sobre medidas de discriminación positiva na baremación da subvención ou das subvencións a prol da loita contra o despoboamento. Esta moción, conforme acordado na Xunta de Portavoces, de que debido ás circunstancias as datas nas que foi convocada estas comisións, se admitiran as mocións presentadas con posterioridade á data da convocatoria, se presentouse o luns e traese, digamos, por urxencia para tratar aquí, para debate e votación. Votar de urxencia primeiro. Sí. Bueno, pois en base á intervención do señor secretario sobre o acordo tomado na Xunta de Portavoces, vamos a cumprir o acordado. Votamos a urxencia da moción para a presentación da mesma. Votos a favor da urxencia?
unanimidade. E agora procedemos á lectura en sí da moción. Ten a palabra o Partido Socialista. Hola, moi boas tardes a todos e todas. Esta moción, como ben di, moción sobre medidas de discriminación positiva na baremación de subvencións a prol da loita contra o despoboamento. Todos e todas as teñen no seu poder. Vou pasar sobre a lectura da proposta de acordo, que é un só punto que traemos nesta moción. Que nos criterios de baremos de valoración ás bases destas convocatorias de subvencións de concorrencia competitiva se introduzan elementos de discriminación positiva que palien as eivas derivadas do despoboamento do rural e fomenten o desenvolvemento de actividades culturais, deportivas, etc. no ámbito rural da provincia de Ourense. Nada máis. Moitas gracias. Algúna intervención? Procedemos á votación. Votos a favor? 3. Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Pasamos ao sexto punto do día, rogos e preguntas. Algúna intervención? Pois, se non hai ninguna pregunta, pois levantamos a sesión. Moitas gracias.